No Grupo Municipal Socialista, parécenos que a partida que se destina ahora por parte da Xunta de Galicia, que ascende a 50.000 euros, contemplada para o ano 2011, é unha auténtica tomadura de pelo a toda a ciudadanía e que non se asuste en ningún momento as declaracións que fai o conselleiro indicando que esta dotación está entre as súas prioridades. O ano pasado falaba de que o instituto estaría en funcionamento no 2011. Con 50.000 euros no 2011 non se pon en funcionamento un instituto. Los socialistas de Barbadás pedirán información a la Xunta sobre el proyecto y si el Concello ha puesto ya a disposición del Gobierno autonómico los terrenos necesarios para llevarlo a cabo.